E o noso atleta chantadino Fernando Ibarra encara xa a derradeira etapa da Transgol que se celebrará mañá sábado con meta na praia de Gruisán. Serán os últimos 40 km dun duro percorrido que o levou cruzar Francia en 19 días. Na etapa de hoxe, a número 18, Ibarra situouse no noveno posto cun tempo de 6 horas, 44 minutos e 39 segundos. Hoxe mandounos para os telespectadores destacanle un cumprido informe vía WhatsApp onde vemos que é evidente a súa recuperación e forza para afrontar esta recta final. Aquí estamos, a 40 km da meta. Bueno, creo que xa sabedes máis ou menos como foi. Houve moitas dificultades físicas, máis ou menos contábamos con elas, pero bueno, non deixan de fastidiar bastante. Bueno, a día de hoxe estamos nos recuperando bastante ben, a base de masaxes. Bueno, cada día vamos collendo un puntiño máis. Onte foi unha etapa dura de montaña, pero respondimos ben. Hoxe podemos atacar aí duro durante toda a xornada. Fixemos un, creo que un 7º ou 8º posto, cal a estas alturas, pois, olle, creo que de valorar, non? Bueno, e mañá vamos ir a morrer tamén, non vamos ir a regalar a etapa. Entón, pois, bueno, contento, satisfeito, máis que nada poder acabar, bueno, a valoración, pois, eso, positiva. Creo que non vai ser o último reto, non? Vamos a facer algún máis. Trátase deste novo reto de percorrer Francia en vertical durante 19 días, con 1.190 km en distintas etapas. Pero a todo isto houve que engadirlle distintos percances e difíciles condicións para o descanso. As expectativas son rematar a carreira, pero pronto veremos o que dá de sí en tales circunstancias este singular deportista entre os 33 corredores internacionais que restan esta proba, despois de que 15 xa abandonaran. Bueno, a posición na xeral iba entre os 20 primeiros, anda que nas primeiras jornadas pois, estuve 6º ou 7º, pero bueno, creo que despois de hoxe pois, pasaría a estar eso, pois, polo 15 ou por aí, os espero, se non mañá pois, teremos remardalo. Nada máis, moitas gracias a todos por seguirme, por botar unha mão, que a verdad que se nota moito e se agradece. Veña, un saúdo.